Hola a todos, pois sí, de momento, aínda a estas alturas de ano, temos carreiras. A última delas a pasada fin de semana para os afeccionados a comarca de Ferrolterra. Foi no recinto Feiral Fimo. Imos con ela. Segundo certamen noroeste. Con esta denominación e herdanza directa de aqueles slalom fimo, preto de 60 pilotos acudiron á chamada da escudería Ferrol. A proposta similar a probas anteriores, unha primeira parte de competición na que toman parte todos, establecéndose unha clasificación coa suma dos dous mellores tempos en tres mangas disputadas. E unha grande final a que acudían os 32 equipos máis rápidos desa primeira clasificación, mangas eliminatorias e un grande vencedor. O resultado, horas e horas de carreiras en descanso para pilotos e afección que ao longo da xornada do sábado gozaron cun esquema de competición que chega a ser moi interesante. O percorrido, similar ao de edicións pasadas, un trazado polo interior do recinto Feiral Fimo, mesmo cunha pequena parte en terra. Nas mangas clasificatorias, os vehículos máis pequenos e potentes tomaron a parte alta da táboa. Era algo agardado, o circuito era caído para eles, tamén para os pilotos máis rápidos. Francisco Javier Pena, o que máis, o do Peugeot 206, iso sí, apenas deu haberte un oco de só 3 décimas fronte a un fortísimo Miguel Ángel Lago. O ataque, como sempre, o do Peugeot 106 tivo que se conformar co segundo lugar. Para o terceiro, un segundo máis. Roberto Tenreiro non as tiña todas consigo e os cronos, pero ao menos foi podio nesta primeira clasificación do certamen noroeste. Podio do que quedaron fora pilotos ben rápidos como Iván Cajiau ou Pablo Rey, con sumas de tempos entrando xa nos 2 minutos. Ata 55 clasificados, aí é nada. Velaquí van algúns deles. Por certo, houbo tamén clasificacións por clases. Na dúas, David Grandal impoñaos o Renault Clio R3, viña forte cara as finais eliminatorias. Na clase 4, Nicolás Meizoso e o seu BMW foron os máis rápidos. A 3 foi para Francisco Rodríguez. Completadas a primeira modalidade de competición, e coa luz escaseando daban comezo as mangas eliminatorias. A elas acodían os 32 pilotos máis rápidos, por parellas, ata quedar só un. Enfrontamentos de alto voltaxe. Nos cuartos de final, Pablo Rey daba conta de Fernando Rico, moi rápido, espectacular con este Peugeot 206. Pola súa banda, David Grandal superaba a Iván Cajiau, outro dos aspirantes á final, que ficaba nas portas. A semifinal estaba servida e o do Clio R3 vencía nas dúas mangas fronte a un Pablo Rey, que non deu baixados a un tempo dos 59 segundos. Primeiro finalista, David Grandal. Pola outra banda, Pablo Castro estaba a sorprender a todos. O do Citroën a xeía ben rápido, tanto que polo camiño deixaba ao Sara de Manuel Freire. No duelo entre Rubén Gandoi e o piloto de slalom Adrián Bouza, o segundo vencía por eliminación, o abandonar Gandoi na segunda manga por avaría no seu Citroën a xe. Así, nesta segunda semifinal se ven todo apuntaba pola experiencia e o potencial do seu vehículo, Adrián Bouza era o principal aspirante. A realidade foi que Pablo Castro venceu nesta manga igualadísima. Un segundo decidiu este enfrontamento.
chegaba así a gran final Pablo Castro fronte a David Grandal. E xa non houbo máis sorpresas, ou case que, porque na primeira manga as cousas volvían a estar moi igualadas entre ambos os participantes. Iso sí, na segunda manga, o Doaxe non podía co seu rival e, ademais, batía contra as proteccións. Vitoria para David Grandal, pero aplausos e recoñecemento do público tamén para o heroe da fin de semana. Sí, hombre, unha vitoria aquí ao lado de casa sempre te dá algo. Por lo menos alas para ahora Santiago poder tomarlo con máis ilusión, da que este año nos están saliendo moi bien as carreras. Tan siquiera tener un resultado bueno para poder decir este año, ¡ganamos algo! No, la verdad nosotros, además que salimos en mojado en la primera manga, aparte que hay mucha gente que se dedica a hacer slalom y tal, nosotros es una disciplina que nosotros no corremos. Y la verdad, fue una sorpresa llegar, pasaba otra manga, y dije, y cuando te di cuenta estaba aquí en la final. Sí, no, no me quejo de carrera, llegué a final, este es un coche superior al meu, pero bueno, quedamos ahí. A verdade que non contaba con eso, o sea, pola maña quedei bastante mal, porque se salín amollado, esperaba estar un poquinho máis arriba, pero bueno, pola tarde xa estaba seco para todos, eu máis, pero bueno, non contaba quedar tan arriba, eh. Así, sobre a campa e coa noite, entrega de premios e despedida a este evento que volveu xuntar a un bon número de pilotos e afeccionados da comarca de Ferrolterra. O equipo Yacar volveu copar un podio, pero desta volta nunha proba típica ao Rally Sprint da localidade madrileña de Coveña. Atípica porque era un tramo de rally en terra de 7 km de longitude, difícil de memorizar para os que non están afeitos. A elo había que engadir o estado do mesmo esbaradío e con moita lama. Con todo, Javier Ramilo Cobas levou a vitoria nesta proba na categoría de Carcross, seguido de Pepe López e Michael Virariño, sendo cuarto piloto de rallies Julio 12 na súa primeira participación cun Carcross da marca galega. Quinto foi o madrileño Nacho Gabarí, coñecedor dese tramo en ambos os sentidos e sorprendido polas performances do equipo galego. Ademais, Perfecto Calviño e Juan Vilariño tamén tomaron parte cos seus respectivos protos. Fixérono tamén dentro da categoría de Carcross, o correrse en copiloto. Foron máis rápidos do que os turismos, pero non máis que os monoprazas, onde remataron máis a loda a oitava posición. Está moi embarrado, non estamos acostumbrados a este tipo de terreno, a ir en sexta casi a tope, non? Pero casi. Hai algún árbol, barrancos, fincas, hai un pouco de todo, pero bueno, está moi entretenido. O que pasa es que lo suyo es tener el copiloto para ahora apuntar onde hai curvas peligrosas, horquillas e iso, e bueno, apuntar e recordar. Mirade senón a cámara on board de Juan Vilariño neste percorrido. Esta es la pantalla que nos sale mientras que estamos en carrera y aquí nos marca las revoluciones que tiene el motor en todo el momento, la temperatura del agua, las vueltas que llevamos y aquí tenemos el tiempo por vuelta. Cada vez que pasa un sector nos marca el sector y cuando marcamos nuestra mejor vuelta va diciéndonos cuándo bajamos respecto a la mejor vuelta en cada sector. Luego tenemos esta pantalla que es un resumen de la tanda entera que te pone datos de
de hora, fecha, aquí las revoluciones máximas, la temperatura máxima, aquí están las vueltas donde hiciste las tres mejores vueltas, revoluciones máximas y mínimas de cada vuelta y aquí la temperatura de todas las vueltas. Luego tenemos más pantallas que nos van indicando, por ejemplo, los tiempos, la gráfica de los tiempos de una tanda. Aquí es las revoluciones del motor, podemos ver las curvas en la gráfica. Tenemos aquí dos luces que se encienden si la temperatura es más alta de lo normal o las revoluciones también se pasan de un límite. En entrenamientos, lo que te digo, sí que estás bastante pendiente, sobre todo en parciales, en la temperatura y eso. Luego en crono menos y en carrera, si estás en una lucha o algo así, también miras menos, pero aún así tienes que estar vigilando porque es lo que te da la información del motor. Al final de la manga llegas a la carpa y comentas con tu mecánico, tu jefe de equipo, el motorista, comentas todos los datos en el resumen que había dicho antes. En el resumen de la tanda comentas todos los datos que tienes de la crono, la carrera, lo que tengas, y ahí decides si subes dientes, cambias, lo que sea. Rematan también los distintos campeonatos en Portugal, imos con dúas citas, penúltimas ambas las dúas, tanto do Open como do Campeonato Portugués de Rallys. A penúltima prueba da temporada do Campeonato Portugués de Rallys levaba a todos os participantes ao distrito de Viseu, Rally de Mortágua. Co campeonato xa decidido, fallaron algúns equipos de cabeza, non así o xa campeón Ricardo Moura ou Miguel Barbosa, que viña a asegurar o subcampeonato. Tampouco fallaron os equipos das dúas rodas motrices, cun Ivo Nogueira que, se se daba oportunidade, podería deixar sentenciada quixá o campeonato. A prueba comezaba cunha multitudinaria superespecial na noite do venres, onde, como non, Ricardo Moura rincaba o mellor tempo. Catro segundos fronte a Ivo Nogueira, o segundo máis rápido, ía por todas o piloto do Citroën DS3, entre as dúas rodas motrices. Superaba así a Joao Silva, o seu principal rival nesta particular noite. Miguel Barbosa cumplía os pronósticos e saía paseniñamente sen forzar. Era cuarto, un lugar por diante de Pedro Meireles, que mudaba o seu habitual Mitsubishi por este Subaru. Entre os pilotos da taxa, primeiro mellor tempo para Vítor Pascual. Só precisaba 5 puntos para se proclamar campeón. Dominaba a categoría por diante de Daniel Lunes, segundo mellor crono neste tramo. A matinal do sábado arrincaba case que as mesmas posicións. Moura marcaba os mellores cronos e lideraba a carreira con máis de 38 segundos de vantaxe, agora fronte a Miguel Barbosa. Pouco, para a direita 3 máis, rapa e abre 100, 3 máis e rapa e abre 100, 100, esquerda 4 mesmo. Os tramos xa máis habituais, Barbosa recuperaba a súa posición natural. Con todo, o duelo entre as dúas rodas motrices estaba a ser intenso. Intenso e liderado por Ivo Nogueira, como non. Joao Silva estaba a ter problemas cos freos no seu Renault Clio. Segundo, o de Madeira perdía en torno a 20 segundos fronte ao líder. Esquerda 3, meia longa. 3, meia longa, fecha a travar. E logo direita curta no muro. Pola súa banda, Renato Pita non andaba moi longe deles. Non quería perder o ritmo e gañaba un lugar, grazas aos problemas de Paulo Neto. Não cometemos erros, onde estávamos completamente à vontade e com certezas absolutas não hesitamos, e livre de pressões, de objetivos, de resultados, as coisas saem com mais naturalidade ainda e, portanto, foi sempre andar, sem nenhum tipo de problema. Consequentemente entrou o ar nos travões e fiz metade do troço grande e agora o último sem, praticamente sem travões. Estamos com alguma cautela, o primeiro troço estava um pouco escorregadio, os pneus demoraram bastante tempo a aquecer,
mas depois no segundo e terceiro troço consegui encaixar mais no ritmo, ficar mais consistente, ganhámos alguns segundos. Na matinal decidiríase a taxa de Portugal de rallies. A Víctor Pascual valíalle con rematar entre os sete primeiros clasificados e fixo no cuarto lugar. Por tanto, título confirmado para este equipo. Toda a equipa vai ao rally Team Tad, parabéns. E esta vitória na taxa Portugal de rallies quero dedicá-la a todos os meus patrocinadores, que sem eles não era possível eu estar aqui, estar cá, ao Luís. Fez um excelente trabalho ao meu lado e à Sporting News, que tem assistido o carro e acabámos por conseguir três vitórias. A tarde na classificação será alta e iria poucas mudanças. De abaixo para arriba na classificação, o sétimo lugar foi para Ricardo Márquez, quinto nas duas rodas motrices. Sexto, Renato Pita. O do Clio non puido apurar as súas opcións a loitar polo título entre os tracción dianteira. E non puido porque Paulo Neto subiu ao autoquinto lugar da Xeral, terceiro de dúas rodas motrices. 3, 20, esquerda 3, 20. Neto é compañeiro de equipo de Ivo Nogueira e fixo a perfección o seu traballo de contención de puntos. Así que con Joao Silva segundo na categoría, a vitoria de Ivo Nogueira deulle matemáticamente o título de campeón portugués de rallies neste apartado. Prometedora a carreira deste mozo. Estou bastante contente. Foi uma segunda parte de rally bastante cautelosa, para não cometermos qualquer risco. Mantivemos a calma, conseguimos manter a distância ao João, ganhamos o rally e tudo indica que somos campeões. Além disso, Nogueira foi pódio na Xeral do Rally, terceiro logo de Miguel Barbosa, xa confirmado subcampeón absoluto no certame nacional portugués de rallies. E de Ricardo Moura, merecido vencedor na prova, gañou os sete tramos disputados. E além disso, deu ao seu copiloto tamén o título de campeón portugués. É fechar em chave de ouro este ano, com mais uma vitória num rally que nunca tínhamos vencido, em Mortágua, com o título do António Costa também já atribuído. Así rematava o Rally de Mortágua. Con todo decidido, ainda queda unha prova por disputar, o Rally Casinos do Algarve. Penúltima cita tamén no Open Portugués de Rallys e do Regional Norte deste certame. Rally de Gondomar, localidade próxima a Porto que contaba cun percorrido todo en terra de 57 km cronometrados. Na saída, 44 equipos. En terra todo o rally excepto a super especial do Benres, no centro da vila, con rotondas e sobre asfalto. Momento para espectáculo, pero tamén para tentar demarcar as primeiras diferenzas. Así o entendeu Daniel Lunes, primeiro líder do rally que mesturou o espectáculo e resultados. Iso sí, apenas un segundo con respecto aos seguintes clasificados. Nuno Cardoso tamén saía por todas o piloto local, era quen acaparou o recoñecemento e apoio do moito público asistente. Joao Barros, probando este Clio Super 1600, era terceiro e primeiro dúas rodas motrices. Escasas diferenzas entre os de cabeza. De feito, Diogo Gago tamén andaba nestes lugares. Quería o título no desafío Modelstang e atacaba dende o inicio da prova. Era máis rápido do que un Luís Bastos que quinto na Xeral, apenas cedía 3 segundos co líder. Esta primeira xornada de rotondas remataba coa presencia de equipos portugueses de Drift, no seu ambiente. O sábado amencías en chuvia. Boa noticia para todos os participantes que tiñan por diante un total de 6 tramos. Tramos nos que Luís Mota quería gañar sí ou sí. Lucía o número 1 nas portas ante a ausencia do xa campeón Fernando Pérez. Os objetivos de Mota eran claros, confirmar o seu campeonato e vencer no Regional Norte. Mate da matinal, a súa vantaxe era de 26 segundos fronte a Nuno Cardoso. Segundo clasificado, o do Evo 7 aproveitaba o abandono de Daniel Lunes por rotura de transmisión para gañar tan preciado lugar. E Luís
Luis Bastos era tercero, Borralio que estaba a protagonizar este piloto más rápido, Shadoke, un Joao Barros, líder momentáneo nas dúas rodas motrices. Performance de este piloto con Renault Clio Super 1600 eran boas, elevaba o camiño da vitoria na categoría, pero un problema co embrague nos tramos da tarde levaría o cabo o abandono. Na altura, Diogo Gago estaba nas portas de liderar as dúas rodas motrices, cousa que si facía no desafío Modelstan. O título disputado con Gil Antunes estaba moi preto de gañar nesta cita, Diogo sería matemáticamente campeón. O que non se ia decidir aínda nesta proba sería o trofeo Fas Bravo, os do Seat Marbella. Unha loita entre Luis Silva e Jorge Ribeiro adiada ata que será o último rally do Open, rally de Bayao. Silva foi terceiro clasificado e Ribeiro segundo, após Rui García. Jorge Ribeiro lidera a Copa con poucos puntos de vantaxe. Será un todo ou nada nesta última prova. Sempre ao ataque, andamos a perder terreno um segundo, dois segundos durante os troços todos e no último troço recuperamos 10, o que não foi suficiente, ficamos a 2,2 segundos no primeiro. No desafío Modelstan non houbo sorpresas. Joao Costela, que era segundo na matinal, perdía un lugar, pero aseguraba o podio final na Copa en as dúas rodas motrices. Pola súa banda, esa disputa polo título tivo desenlace. Problemas cunha das conducións da gasolina deixaron a Gil Antunes sen opcións. Foi segundo clasificado, o que non lle permitía aspirar ao título. Que recaía finalmente nas mans de Diogo Gago, alén diso vencedor no trofeo en as dúas rodas motrices deste rally. E nós temos que dar os parabéns aos vencedores, porque foram justos vencedores, porque disputamos sempre o campeonato de início ao fim, eram os únicos adversários que nós tínhamos, portanto nós éramos os únicos adversários deles e eles de nós. E temos que lhes dar os parabéns, são os justos vencedores. Nós partimos a calculosos, sabíamos que não podíamos errar e logo desde o início percebemos que faltavam algumas afinações de setup que não nos permitiam ter confiança para fazer melhor. Fizemos o nosso trabalhinho, depois soubemos que o mais direto adversário teve problemas, viemos até ao fim. Pola súa banda, o duro rally de Gondomar deixou o podio sen mudanzas. Foron os 4x4 máis regulares. Luis Bastos, terceiro, o seu mellor resultado nesta temporada, con vitoria incluída no apartado júnior. Fiquei contente com a evolução de troço para troço, com os tempos que melhoramos. Nós, de manhã, em relação aos da frente, perdemos algum tempo, apesar de... Vinha consciente que vinha a andar mais ou menos, mas perdemos algum tempo. Agora à tarde não, agora à tarde separando sempre por diferenças de 1-2 segundos. Ao fim, pá, fiquei mais feliz, acho que fiquei mais feliz pela minha evolução. Nuno Cardoso, segundo, estreando-se com Mitsubishi Evo 7, com que Vítor Pascual acabou o título na Taça de Portugal de Rallys. Os troços estavam muito bons na primeira passagem, na segunda passagem já havia, o terceiro troço já tinha muita pedra, mas vou-me habituando ao carro e fui melhorando bastante os tempos. E a vitória para Luís Mota, desde o abandono de Daniel Nunes, praticamente correu-se en oposición, confirmando unha vitória que lle asegura o subcampeonato no Open Portugués de Rallys e o título no Campeonato Regional Norte. Fiz jus ao número que me deram no início, já sabia que era um rally que podia atacar, gosto deste rally, ando bem aqui e hoje foi, o terreno estava espetacular, o carro também, a equipa técnica trabalhou, foi um espetáculo. O dito, a derradeira prova do Open Portugués de Rally será, como dicíamos, o rally de Bayao, 24 e 25 de novembro.
Mais nada, rematamos a próxima semana, sí que non hai carreiras, así que comenzaremos cos nosos resumos de toda a temporada. O primeiro deles irá adicado aos reportaxes que fixemos ao longo de todo este ano, así que non vos lo perdades, vémonos a próxima semana. Un saúdo a todos, chao amigos.